E voltamos falar de cine, unha sección que nos gusta especialmente porque aprendemos moitas cousas e ademais nos dá argumentos para decidir se vemos algunha película ou algunha serie de televisión, sempre cos sabios consellos de Fernando Sampedro. Falamos nas nosas crónicas cínicas, as de Radio Culleredo. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días, aquí estamos unha semana máis e hoxe, pois, bueno, xa que se recordan os nosos ointes, a semana pasada falábamos de que levamos un mes desta nova tempada, non? E xa repasamos estreas cinematográficas, actuales, venideiras, as do verán, bueno, e tiñamos un pouco olvidadas as series de televisión. Bueno, pois hoxe haberá que poñerlle remedio, polo menos, ir desgranando algunha, non? Que tamén son de Dios. A miña pregunta é, hai algunha que mereza a pena? Sí, sempre hai algunha cousiña. A ver, tampouco é que o panorama destes últimos meses, polo menos as que eu vin, e bueno, poden ser unha media dúcia, máis ou menos, non sei se nos dará tempo a comentalas todas, igual así brevemente, pois podemos facer un pequeno comentario. Xa non me vou meter nas novas tempadas das series que sigo, dos procedimentais, por exemplo, tipo Mentes Criminales, 18ª temporada. 18ª, madre mía, vaya éxito, non? Sí, 18ª en xeral, ou si prefires, terceira de Mentes Criminales Evolution, que ven sendo o mismo, pero debe ser que só a mellor primeira, segunda e terceira tempada chamándolle Evolution que non 16, 17 e 18. Efectivamente, bueno, pues a ver esas series que ti crees que poden ser recomendables, por cal empezaríamos? Sí, bueno, pues mira, por exemplo, unha das máis esperadas dos últimos tempos, dende que se estrenou sobre todo a primeira, e agora esta segunda xa está confirmadísimo que vai ser a última. Bueno, non por falta de éxito, aínda que non acadou o suceso da primeira, pero entre que o seu autor, Neil Gaiman, pois está cancelado dentro da cultura americana por unha serie de acusacións de certas damas, que xa se verá se son fundadas ou infundadas. De momento a carreira de Neil Gaiman está parada. Sandman, a serie Sandman, de Netflix, foi xa cancelada definitivamente. Entón, en principio a serie estaba pensada para 5 tempadas. As historias de Sandman están recopiladas en 10 tomos nos cómics, e cada tempada a idea era adaptar 2 deles en cada tempada, non? Da serie. Bueno, pois facer 5 tempadas. Claro, así foi na primeira, que nesta segunda, como xa unha vez iniciado o rodaxe xa se confirmou que non iba a haber máis, intentaron adaptar todo o resto dos tomos, das historias de Sandman, claro, en 12 capítulos. 12 capítulos, adaptar 8 tomos. E, bueno, pois, pasando por encima da maioría, deixando todo dunha maneira moi sucinta, moi breve, sin profundizar en ninguna das historietas, cando alguna, efectivamente, tiña moita máis juja, non? Pois, claro, esta segunda tempada, aínda que mantén francamente ben o nivel espectacular da primeira, si se ve, sobre todo para os que somos fans, non? Xa dos cómics, o espectador casual quizá seguramente non o perciba tanto se non coñece os cómics de Sandman, non? Pero claro, donde a primeira foi tamén un modelo de adaptación dunha obra difícil, complexa. Claro, estamos falando do Rei dos Soños, de Morfeo, dos seus irmáns, os Sete Eternos, non? Bueno, unha historia que durante moitos anos, un cómic que se intentou levar ao cine, pero que era moi complicado, ninguén quería afrontar ese reto, aparte de necesitar un presuposto altísimo. Bueno, si oídes un ruido agora é un avión,
Nada, parecía que te ibas ti, pero non, o avión non escoitamos, parecía como que estabas ti máis lonxe, pero non, o avión non escoitamos. O avión non parou a recollerme, non. Entón aquí seguimos. Bueno, pois esta segunda tempada de Sandman ben, francamente ben. Se che gustou a primeira, pois repetirás encantado con esta segunda. Bueno, pois que é unha pena que non vai a ter continuidade en parte por unha chorrada. Netflix o aduce a que é unha serie moi cara, que non lles compensa. Bueno, sí, a realidade é que Neil Gaiman está cancelado. Bueno, total, que se cancela, non, Fernando? Sí, esa é a triste conclusión. O sea que ata aquí chegou a adaptación brillante das novelas gráficas de Neil Gaiman, das historias dos 75 comic books que compoñen a obra completa, que, bueno, pues sempre a teremos aí para comparar cos cómics, e eu a recomendo ferventemente porque para min é tamén un dos mellores cómics das mellores sagas de todos os tempos. Así que tamén toca darlle de vez en cando un pouco a novena arte, non? Pois claro que sí, traspasada non sei se as series de televisión ou a televisión en sí están consideradas como unha das artes ou non. Bueno, o cómic se soe decir que é a novena arte. A televisión non sei exactamente, non sei se a incluyen dentro do cine da séptima. Creo que sí, porque logo a octava me parece que é a fotografía e a novena sería o cómic, o sea que xa non sei se hai máis a día de hoxe. Non te preocupes que se non as hai as inventamos. Bueno, exactamente. Temos a primeira da recomendación Sandman, pois o que queda de Sandman desta serie, pero haberá máis, non? Máis series. Sí. Bueno, outra serie que tamén estreou a súa segunda tempada recentemente, que foi tamén un éxito, máis de crítica que de público, multipremiada, ademais, e bueno, na súa primeira tempada nos mostrou unha historia original, unha historia tamén que hai que afrontar con paciencia, unha historia moi baseada nos personaxes, bueno, un mundo distópico, como odio esta palabra, de verdade, distópico, porque ahora todo é distópico. A propia realidade é distópica. É o que che iba a decir, eu creo que a maior distopía é a realidade. Falábamos agora da cancelación e todas estas tonterías que andan sucedendo no mundo, en Estados Unidos, e bueno, e no resto dos países. Bueno, pois sí, a verdade é que isto xa é máis distópico co distópico. Pero bueno, estou falando da serie Severance, aquí tamén traducida daquela maneira, así, bueno, como separación, que, xa digo, acadou máis éxito a nivel de premios, sobre todo, e de crítica, que de audiencia. É unha serie producida por Apple TV, e chegou agora a súa segunda tempada, que, bueno, nos presenta de novo pois esa premisa na que nunha empresa, un edificio dunha gran empresa multinacional, nas oficinas, pois os seus traballadores, digamos que teñen dúas vidas, unha cando están dentro da empresa traballando e outra fora. Eles borran a memoria cada vez que entran e saen do edificio onde traballan. Entón, xoga con esa dualidade. Cando están fora non se acordan do que fan no traballo e viceversa, non? Pois, a partir desde aí, con esa original premisa, a verdade, pois dá xogo a moitísimas aventuras, non? O tono da serie é moi aséptico, é unha serie moi blanca, me refiro á fotografía, non? As paredes do edificio, os pasillos, todo blanco nuclear que chega a meter medo por momentos, non? E bueno, un reparto moi apropiado, no que destaca, pois, John Turturro, facendo de John Turturro, o cal sempre é de agradecer. Sí, por aí anda tamén nun papel secundario Christopher Walken, que, bueno, eu confeso que empecé a ver a serie
porque saía Christopher Walken, non por outra cousa. Evidentemente, só el fai que mereza a pena ver un espectáculo que tenga que ver coa tele ou co cine, non? Claro. Entón, pois, ainda que é un papel moi secundario en plan estrela invitada, pois aí está, non? E, bueno, pois, unha serie, xa digo, de prestixio, que pode gustar a fans de outras series das que eu non son fan. Sin embargo, desta non é que me considere fan, pero sí me gustaron as túas tempadas, como iRobot, por exemplo, é unha serie de corte un pouco similar, non? Dentro das diferencias, pero bueno, dese estilo frío e aséptico, pero que en realidade nas que costa penetrar, que son de ritmo pausado, bueno, non son para todas as audiencias. Bueno, como pasa no cine tamén moitas veces, non? Que cantas películas de ritmo pausado que non son trepidantes, pois tamén nos acaban fascinando, non? Unha cousa non está reñida coa outra. Bueno, pois Severance haberá terceira temporada, está confirmado, e bueno, pois veremos a ver se sigue mantendo o bo nivel mostrado ata agora. Logo, mira, xa levamos dúas. Podemos estas bloque, podemos chamalo mini bloque de segundas temporadas. Ahora podemos ir ao bloque das españolas, por exemplo. Vale. Un par delas, así rapidiñas. Pois unha delas, sí, moi cacareada, pero a mí a verdad que gustoume bastante. En Berlín, non me emocionei ni moito menos, pero me parece un prodixio, sobre todo, de imaginación tamén, non? E non creas que non me fastidia un pouco recoñecer o talento de Nacho Vigalondo para él. Estou falando de Superstar, foi unha das series do verán. A biografía, non, a verdade, se lle pode chamar de xa non sei se Tamara, Ámbar, Llurena, artista primeiramente coñecida, bueno, como Tamara, e agora, pois, como Llurena, non? Se viu de novo de actualidade, nos medios, nas televisións, sobre todo en programas do cotilleo, pois gracias a esta serie, non? Na que en 6 capítulos dedicados cada un a un deses personaxes frikis dos primeiros anos 2000, pois Leonardo Dantes, Paco Porras, Toni Genil, bueno, toda aquela caterva de crónicas marcianas, non? A propia Tamara e a súa nai, en paz descanse, Margarita Seisdedos, cada un teña un episodio dedicado, ainda que todos salen todos, non? Pero é para coñecer as personalidades de cada un. E, bueno, pois vas pasando da risa á pena, ao patetismo. Mira, en conclusión, a verdade é que a serie, a mí, tal como está presentada, me pareceme feita dunha maneira moi imaginativa, algún capítulo moi psicodélico, como o de Paco Porras, bueno, inmesurable, Carlos Muti, e, bueno, Secund de la Rosa, que está de Óscar, no papel de Leonardo Dantes, bueno, incluso a propia Ingrid García Johnson, convertida en Tamara, con esa forma de falar tan peculiar, ¿no? Bueno, actoralmente, xa digo, é un auténtico prodixio, moi imaginativa a hora de presentar a narración. E, bueno, pois 6 episodios, máis ou menos 50 minutos, que podes ver nunha sentada tranquilamente, e a disfrutas, eu a disfrutei bastante máis personaxes no seu momento, non? Fai 25 anos, casi. E, bueno, pois mira, entón, eso que quere decir? Pues que Nacho Vigalondo, principal responsable con los Halos, algo que te volta, e bueno, pois a serie bastante pena, xa digo, ainda que non fora seguidor, coñeceras ou non todo ese tipo de mundo, de sitio, xa digo, pois, aí, fora de ou non, se coñecedes ou non as historietas desta caterva de frikis dos primeiros anos de século na televisión, antes a chegada das plataformas, que entón non había tantas opcións como agora,
pois, xa digo, vos gustaran ou non, eu non era fan, ni seguidor, ni coñecía, pois, ni a cuarta parte das historietas que nos presenta a película, non? Nin toda a carroña que había detrás deles. Pois, a verdade, xa digo, disfrutei moito a serie, moi entretida, 6 episodios que se poden ver prácticamente en nunha ou dúas sentadas, Moi ben, a verdade, moi ben. Bueno, Superstar, non? Efectivamente, en Netflix tamén. É que seguimos con Netflix. Hoxe lle toca. A outra serie, pois, é unha serie de máis actualidade imposible porque se estreou este venres pasado. Tamén se ve nun ratiño que son 9 episodios de 25-30 minutos cada un, que é Animal, tan publicitada, sobre todo en Galicia, Animal, non? Con Luis Taera, facendo de Luis Taera ao frente, no seu máximo esplendor, para lo bueno e para lo malo, no meu caso, para lo bueno, porque me gusta, pero os seus detractores lles recomendo que non se acerquen, Porque fai moito de Luis Taera, non? Efectivamente, pero o fai moi ben, secundado por unha actriz que xoven, que a min estáme a gustar bastante, xa nesa magnífica serie infravalorada que foi Estoy Vivo, con Javier Gutiérrez ao frente, que durou 4 tempadas en TVE, hasta que a cancelaron tamén coa excusa de que era moi cara, igual que o Ministro del Tiempo. A mí parece as dúas mellores series españolas, pues, non de todos os tempos, pero están aí deste século polo menos. Estoy Vivo e o Ministro del Tiempo. Bueno, pois Lucía Caraballo, a rapaza nova, 25 anos, máis ou menos, que debe ter agora, é a que lle dá a réplica a Zaera desta Animal, que, bueno, comedia melodramática, satírica, centrada, pois, nun veterinario de pobo, de aldea, que, por esas circunstancias da vida, vese abocado a traballar nun supermercado, nunha tenda de animais, ou boutique, como prefiren chamalo, nunha multinacional que podemos identificar fácilmente con tienda animal, que temos aquí en Oleiros, por exemplo, non? Un supermercado onde hai todo para os animais, incluído perruquería, veterinario, bueno, e todo tipo de produtos, non? Vale. Pois esa é a premisa, e aí temos un... Parece que te perdíamos un poquito. Estás por aí, ¿no, Fernando? Sigo, aquí sigo, sin moverme. Bueno, pues estábamos con el Animal, con perdón, de Luis Taera, ¿no? Efectivamente. Xa comentaba o de Lucía Caraballo, unha actriz en alza, que lle dá aquí a réplica a Zaera. E, bueno, pois, seguramente, a segunda tempada, esperemos, que Netflix se empate, esta non é unha serie demasiado cara, parece. Aunque, bueno, tamén se están gastando o ceo en marketing, porque outro día, habían así de lonxe, pero vin unha pancarta enorme que ocupaba toda a fachada do edificio colindante a Salesianos, non? E na Coruña, no Colexio Salesianos, ali no Paseo Marítimo, con unha foto enorme de Zaera, na que non recordo exactamente a frase, pero poñía algo así como de besta a animal. Vamos, que gastan un pasta en publicidade, vamos. Claro, facendo referencia ao seu papel nas bestas e agora en animal, non? Bueno, dos produtos que evidentemente non teñen nada que ver, pero máis algo de Zaera e do mundo animal. Bueno, pois unha serie que se pode ver, que entretida, divertida por momentos, na que caen ben. Digamos que todos caen ben. E atentos ao cameo final, non vou decir de quen, dunha actriz que a mí me gusta moito, non sei se será recurrente na segunda tempada en caso de habela, pero bueno, atención, logo tamén hai máis cameos ao longo da serie, pero bueno, este do final a mí sorprendeume máis cos outros e me agradou tamén, pero para sabelo hai que ver a serie. Haberá que ver a serie, evidentemente. Por tanto, este Animal de Luis Taera, que é un dos atractivos que podemos, o mellor, e das sorpresas que nos poden gustar, non?
Sí, sin dúbida, sin dúbida. E, bueno, pois nos quedaría un último mini bloque de outras dúas series, se temos tempo, as comentamos rapidamente. Se os temos tempo e a tecnoloxía non o permite. Imos aló. Efectivamente, bueno, pois agora podemos entrar ou podemos denominar a este mini bloque o das decepcións. Que tamén ten que haber, bueno, facemos ao revés, mira, sempre empezamos polo menos bon e acabamos polo bon. Bueno, hoxe o fixemos así ao revés. É o que ten, no? O que ten o de non ter guión. Efectivamente. Bueno, pois, mira, rapidiño. As dúas decepcións. Dende HBO estreouse unha serie que tiña todos os ingredientes, polo menos para gustarnos aos fans das series dos 70, non? De coches, acción, mafia, peleas, comedia. Bueno, todo eso resultou ser un auténtico bluff nunha serie hiper mega aburrida, cunhos personaxes que anticarismal, polo cal é que non recomense a unha cousa, a unha serie que se chama Duster. Como disponible se en HBO. Como se chama? Duster. Sí, como un coñecido coche que hai, vale. Efectivamente, que fai referencia ao coche. O Mira. coche que é o que leva o protagonista. Bueno, unha auténtica vergonza allea. Pero que é española, americana? No, norteamericana. Si é de HBO debe ser americana, non? Sí, americana, bueno, pero xa digo, tiña todos os ingredientes para parecer unha serie atractiva a primeira vista, non? Acción, mafia, thriller, personaxes desarrapados, bueno, a historia deste conductor, deste Duster, non confundir co Dacia Duster, non é o mismo, non é un Dacia, por sorte. Que sí, hai que decirlo, que son coches de cartón. Bueno, pois este conductor vese envolto nunha serie de tramas. Bueno, sí, que hai personaxes que son a estereotipos, bueno, pois como en todas as series, claro que sí, pero se o presentas dunha maneira divertida, entretida, e encima estás intentando vender unha serie de acción que en realidade aburre, pois que algo falla aí, non? Pois tristemente o caso de Duster. Así que a olvidamos rapidamente. Tamén olvidamos rapidamente outra serie, outra proposta, que tamén tiña atractivos sobre o papel, pois como contar no seu reparto como protagonista Taron Egerton, non? Un dos actores bueno, máis importantes dos últimos anos, dende que fixo de Elton John, non? Rocketman. E, bueno, pois agora no mundo da televisión, cunha serie chamada Smoke, bueno, un thriller centrado na investigación sobre dous pirómanos en serie. Bueno, tamén unha proposta atractiva, pero unha serie profundamente aburrida que se ve vir que no seu segundo episodio presenta un plot twister que dá un xiro que o vemos vir xa de lonxe, pero bueno, pretendidamente sorpresivo, o que queira profundizar nele na serie, aí a ten. Greg Kinnear facendo un papel secundario absolutamente irrelevante, non sei por que aceptou este tipo de papel, pero bueno, en fin, supoño que pagaría alimentarse, quizás. Sí, supoño, pero bueno, creo que un actor que xa, bo actor, e que además cae ben, que conta co beneplácito do público, pois como é Greg Kinnear, creo que pode aspirar algo máis, aunque, bueno, repasando un pouco así a súa filmografía, sobre todo seriéfila dos últimos anos, a verdade é que casi é considerado veneno para taquilla, como se chamaba últimamente, porque serie é como un pouco como Dylan McDermott, serie que estreaba, serie que cancelaban. A Dylan McDermott vino esta fin de semana, bueno, dende o xoves ata onte, porque repetiron nunha canle de televisión Obxectivo la Casa Blanca,
Ajá. E sale 2 veces, o matan 2 veces, claro. E, bueno, cando aínda, bueno, porque agora está en unha serie que se chama FBI, me parece Most Wanted ou algo así. Sí, a ver o que dura tamén, a ver se con esta consiga sentarse. Bueno, non sei, pero sí, pero era un home con certa carreira. Había unha serie de televisión, El Abogado, me parece que era protagonista tamén, él, sí, non? sí. E tivo aí... Mira a primeira tempada, creo, sí. Ajá, pero xa hai tempo, sí, é certo que, Sí, digamos que quedou nun segundo plano, non? Pois sí. E bueno, pois eso, este Greg Kinnear, que tamén pois un dos atractivos, non? Xunto a Karen Egerton, que duda cabe, pero para unha serie previsible, aburrida, pretenciosa, incluso, rodada de certa maneira británica, imoslle chamar, non? Con todo o bo e o malo que lo conlleva. Bueno, para min, a profunda decepción. Quizá non tanta como Duster, pero, ou sí, é que se me das a elegir entre as dúas, non sei con cal quedarme, O sea, que ninguna das dúas, entón. Non, é que de verdad que dúas decepcións, dúas produtos que esperaba me gustaran, me entretiveran, e a decepción foi absolutamente tremenda. Pero bueno, cousas que pasan, isto do audiovisual, non? Así que, bueno, pois mira, xa para non confundir máis os nosos ointes, pois creo que estes 3 mini bloques pois xa son un poquinho representativos da produción seriéfila destes últimos meses, non? Hai pois un pouquiño de todo. Españolas, comedias, decepcións, como de prestixio, e, bueno, e segundas tempadas de series exitosas, boas, e prestixiosas, pois como Severance e Sandman, non? E próximamente máis, claro. Como diste moitas veces, así a nivel privado, a mesma hora no mesmo canal. Efectivamente. A semana que ven aquí en Radio Culleredo un martes máis, as Crónicas Cínicas con Fernando Sampedro, que sempre nos ilustra con todo o que sabe de cine e de televisión. Gracias, Fernando. Unha aperta.